Pois, un éxito esa xornada, verdad? A verdade é que sí. Sí, verdad? E o debate que se xerou é espectacular. E, bueno, tamén daba xogo, porque o tema non era con ele. O tema é moi bo. O tema é moi bo. Calquera diría, non? Desde fai 7 anos. 7 anos, a 7ª edición. Cando eu che comentaba daquela, non? De, temos que facer un rodeiro teatral, que pensábamos ainda de facelo a nivel máis solo de metantas de teatro e algúns actores e algunha xente da parroquia, non? Ademais é que empezou sendo algo, é dicir, na idea, empezou a ser algo pequeno, Sí. pero despois, segundo empezaron os ensaios e empezamos a falar coa xente, Sí. eu creo que foi a propia enerxía da xente. Sí, eu recordo sempre que cando a primeira xuntanza que fixemos coas veciñas da aldea, que dixeron, teatro, eu facer teatro. Pero de repente lembraban que de novas, aquelas de 80 anos, Sí. que ainda son hoxe, ainda actúan Maruja. Maruja, e dicía, ai, sí, facíamos unhas veladas, que daquele chamaba, as veladas, que se facían no curro da carpinteira, e acordamos, entón, empezou como a picarlles un gusanillo, ai, mira, cosa que xa foron actrices en algún momento, non? Chama moita atención é cando empezan os ensaios, e xa veñen cantando, o sea, para os ensaios, non? Veñen cantando, recordando, xa veñen, o sea, tal cual, parece que se estuveran trasladando no tempo, e cando iban de mozas para as leiras, e iban cantando, están facendo o mesmo a día de hoxe, non? O sea, como recordando, así, revivindo eso, non? O que máis me chama a atención é a cantidade de palabras, lendas, contos que se recuperan, que eles rememoran como ellos contaban, e dicir, historias que se non fose polo son da aldea, esmorecerían en moitos casos. E eu creo que, bueno, revívense en son da aldea e pódense manter no tempo mellor, non? Porque cantas veces levamos con aquilo da corrupia que ainda non sabía moito o que era, polo menos dos que viñan, porque non é porque non se moveran por corrupias, pero daquela chamabanlle, non dos sitios chamalle con gosto, outra cousa, non? Pero aquí o da corrupia, e cantos, casi non habría ano que non se anduvera por corrupia. Sí, bueno, especialmente este ano que ímos transitar por 3. Por eso digo, esas corrupias estaban pechadas, ademais, te acordas? Lembraste que dixemos a corrupia, bueno, eso, claro, non sirven para hoxe, para a finalidade do uso que tiñan daquela. Eu ainda me lembro cando o primeiro ano que pasamos por unha corrupia que dixera, creo que fora Eladio, dixera, por aí non, home, que esa é unha corrupia é por onde iban os animais, e dixenlle, pois precisamente, por aí hai que ir, hai que limpala e por aí hai que ir. Aquí no Son da Aldea, eu creo que de xente do ensino ainda é do que máis gremio hai, o sea, donde máis hai, é dicir, xente relacionada con o ensino, coa cultura, con actividades culturais, con tal, o sea, desenvolvemento, que quizáis é un pouco máis existe, porque tamén non solamente ven para alimentarse el, sino que é para transmitir despois, non? Efectivamente. De feito, estámoslo mimando nestas dúas últimas edicións, especialmente nesta, non? A presenza dun número tamén de rapaces e rapazas moi amplo. E eu creo que por aí, porque claro, máis tarde ou máis cedo, todos esa xente maior, que o tes dito ti, vai desaparecer, e eles van ter que ser os continuadores tamén deste tipo de eventos. Eso, a interxeneracionalidade, non? Donde nenos de 4 anos están con xente de 80 anos e con xente de media idade, co cual, incluso para o público, cando ven, sintese identificado, porque ven unha persoa con seu avó, ou sea, con seu pai, con seu avó, con seu neno, e todos se sinten identificados en unha escena, quer dizer que é para todo tipo de públicos, e sobre todo esa mesturanza, non? Que agora mesmo, e que además que tiña un sentido, que ao mellor agora, a mí parece que está un pouquinho perdido, non? É dicir, o avó vai a buscar o neno ao colexio, pero como mero utiliza, porque como se non se entendera, non? É dicir, o que lle quere contar ao avó, o neno non entende, e o neno, o que lle conta ao neno, o avó non entende, non? E cando no Son da Aldea vemos que a transmisión dos saberes dos avós chegan a eses nenos e é importante que cheguen, aínda nos tempos que corren hoxe. Entón, eu creo que aquí queda moi... Sí. Eso quere decir que os nenos queren meter aos avós en estea, non? Eso tamén é porque os nenos o disfrutan e o pasan ben, non é dicir, non hai que forzar os nenos a que fagan eso, senón que eles mesmos están moi contentos de facelo e queren involucrar
a súa familia. E os lazos, porque xa non só dentro da propia familia o que é afianzar os lazos, insistindo neses rapaces, por exemplo, os lazos que crearon con xente de outras localidades, con Rosa de Arzúa. É curioso como eles din, nós actuamos, pero se actuamos con ela. Iso di moito, di moito. Cando ese distanciamento entre os nenos e os avós, na vida actual, pois está bastante, o sea, hai unha barreira, non? Eso como, eso, o sea, que aquí se consiga. Outro día, na edición do ano pasado, cando me dixo un dos que veo, xa leva varios anos vindo, e dixo, e como sodes capaces de facer un xantar intentando non facer lixo? Hai moita xente que sorprende moito, porque as festas agora, independentemente da parte do roteiro teatral, que encima o xantar, que tamén sea consecuente, cunha forma respetuosa co... Efectivamente, abarca moitos planos, é dicir, non só é a recuperación da memoria histórica, é dicir, a recuperación tamén que falábamos antes cultural, non? Senón que tamén é unha ollada cara ao presente, é dicir, cara ao rural no presente e cara ao futuro, e un modo de ver o rural diferente, é dicir, e incluso, é dicir, para mover a ver que tipo de festas ou que tipo de eventos festivos queremos celebrar. Eu sempre digo sempre por ti, que como eres capaz o sea, recreando nos anos 50 ou 60, e que se proxete para hoxe, quer dizer, que sempre a xente se pode sentir identificada, é dicir, sempre estamos dando, non é unha cousa que queda no pasado solamente, como acontecía daquela, non, sino que acontecía así, e agora, o sea, sempre eses guiños ao presente, non? Para que sexa actual e para que a xente poda aproveitar, o sea, eu creo que eso é, bueno, tes unha... Non, isto é... No, pero darlle agora, porque... de todas e de todos. A xente crea, sí, pero eu estou convencido de que é certo que é o mérito de todos, non é unha persoa sola, pero ese fío conductor que ti faz para eles que dean a estea e ti vais dando forma para que se adapte aos tempos, e ao mesmo tempo para que teña mensaxe para o presente, que para min, desde logo, é do máis importante, porque cando ves, vemos moitas festas agora mesmo que son etnográficas, as feiras medievais, por exemplo, e bueno, contextualízanse nunha época e queren ser fieles a esa época, non sei, pero non, o sea, nesto, vexo que hai a tua labor de querer que se proxecte ao presente, porque é a maneira de que realmente teña gancho de verdad e sea máis aproveitable, non? Pero eu creo que todo, é dicir, todo que, porque son da aldea, sí, o roteiro para mí é unha parte fundamental, e eu creo que é fundamental tamén, e o que diferenza de outras festas, que cada ano sexa un percorrido diferente, sexan escenarios diferentes, temas distintos aos dos anos anteriores, inda que haxa un guiño ás veces a algunha escena pasada, ou ben con un personaxe ou ben con unha escena, é todo, porque está as mesas redondas, que agora estamos conseguindo pois que vayan unidas, enlazadas co tema do roteiro teatral, está o xantar, que é maravilloso non ver plástico tirado no chan. Incluso que se come, non? Efectivamente. Produtos da aldea. Da aldea. Sabemos, e produtos, os innovados como que temos este ano, por exemplo, non? Que unha marmelada de sabugueiro, que casi non había, bueno, ou unhas xianas. Ou licor de estrugas. Ou licor de estrugas. Entón, temos que non soen estar nas festas, que hai agora mesmo nas festas populares que se fan en todos os sitios, non? Que se salta un produto, que está ben, pero que masificado, sin máis, que tamén, o que ti dicías antes de cambiar o roteiro cada vez, eu creo que iso é o que fai que teña máis aliciente, porque senón habría que acompañar con outras cousas, non? De feito, cando fan unha festa gastronómica, das que fan agora, ou unha festa da Malla, que están ben, pero se non hai a parte de comida, non sei canto, ou unha cousa que... Porque é ver o mesmo sempre, sin nada que... Entón, eso... Vas un ano, vas dous, pero o terceiro, o cuarto xa dis, bueno... Eu estou convencido, non é porque xamos parte da coordinación, pero estou convencido de que o gran éxito, de que sea un evento que se diferencia moito de outros, é precisamente esa innovación, esa capacidade de conectar, e o descubrimento ese non? E además que, dicíame outro día pero como sodes capaces de que cada vez toquedes un tema que sexa tan, o sea, que toque tanto
os destinos, o sea, os camiños da vida, non? O do ano pasado. É dicir, o que un pensa facer, pois fai todo, o sea, o seu camiño vai por outro. Pero son temas o sea, que é fácil de chegar a xente que e tocar esa parte emocional, non? É dicir, o deste ano con a relación cos animais, pois, bueno, poñer aí, e vas provocando debate forte, non? De decir, bueno, a ver que, decíamos outro día, non? De aquilo de, os animais, esos que se esclavizan porque só pensamos en que produzan, ou aqueles que son, como decías ti, non? De, os que... Ou as mascotas que están aí cousificadas. Reivindicar ese espazo, que non é ningún dos dous, decir, sempre xerando ese debate, decir, bueno, a ver, Son da Aldea aposta por outra vía, que é unha que cada vez parece que hai menos, pero que estamos aínda a tempo de recuperar, e que además bueno, sempre pensando nunha cousa a escala humana e que sea sostible, non? Claro, e onde os habitantes do lugar poidan ser protagonistas tamén. Ai, claro. É dicir, para min ese é outro dos puntos claves de Son da Aldea, que os do lugar séntense protagonistas, son parte activa e imprescindible para que isto funcione. Estou totalmente de acordo, porque é que parte do éxito foi eso, non? Lembro-me unha vez que, cando non lo dixera, lembras da primeira vez, antes de fazer ningún Son da Aldea, que nos reuníramos, estábamos con Isidoro, de María Castaña, e que nos dixo, se conseguides que se implique, porque dicíamos, podemos facer algo así con un grupo de teatro, como pode ser Metástase, nun espacio como pode ser unha aldea, e facer unha recreación. Se sodes capaces, sempre nos recordaréis, se sodes capaces de implicar a aldea, o éxito é asegurado. Sí, sí. Así foi. O sea, se a comunidade é implicades para que fose a parte, o éxito xa é seguro. E creo que aí está o que ti dicías, a clave. É a clave porque é que son eles, retomando un pouco o que falábamos antes, son do tema das historias, de seleccionar o que se presenta despois teatralmente, son eles despois os que veñen a nós e nos din, pois, hai esta historia, de feito, é que xa nos ensaios xa me contaron algunha historia que para o ano que ven ten que estar sí ou sí, porque é moi boa. Claro. E iso quere dicir que se sinten protagonistas de crear a súa propia historia. O sea, dicir, non solamente darme un papel e a ver que fago agora, non? E ti como director dicir, non, senón que realmente eles mesmos xa se creen constructores do seu papel. Efectivamente. Eu vexo como cando te pos un traxe é diferente que ti te poñas un traxe doutra persoa ou cando ti construes ese propio traxe. É dicir, e eles construen o seu propio traxe e onde ti o que fas é potenciar as súas virtudes e minimizar os seus defectos. E presentas un produto atraente. Para iso hai que ter cualidades tamén. Bueno, sí, quer decir, hai que ter condición para estar disposto a eso. E sobre todo, para traballar con xente que realmente non son actores, nin están acostumbrados a un formato. E iso, manexar iso non está para calquera. E que non teñen voz, que para min non tiveron voz e que o que tes comentado, bueno, temolo comentado moitas veces, hoxe son aplaudidos por aquilo que moitas veces eran denigrados, eran apartados, e hoxe reciben o aplauso por todo ese sufrimento, entre comiñas, non, que pasaron. A autoestima, non? O equilibrio, sí. O dereito a ser feliz. Sí. E eu creo que Son da Aldea fai moito eso. Nas persoas que temos, de que se xerar esa autoestima, que é algo que tuveron tan... Eu creo que o dicir, calquera psicólogo que viñese ao Son da Aldea e vise os resultados, reformularíase moitos aspectos. Eu estou convencido tamén. De feito, eu digo moitas veces que a Son da Aldea, incluso, temos falado, de feito temos aquí xente do teatro profesional que ven a Son da Aldea para inspirarse, porque ve aquí cousas que realmente nunca, decía, fai 2 anos un dos actores que viña aquí, que fai unha serie na televisión e tal, e dicía, pois eu deronme un papel que era coas monecas estas de millo, como se chamaba aquilo, non? As carochas. Coas carochas de millo, facendo as monecas, e deronme un papel e viña aquí a aprender cal era o sentido daquilo. E digo, mira, porque claro, aquí vas a raíz, o sea, é que o presente, efectivamente, preséntano dunha maneira tan, é dicir, tan orgánica, que é crible, e crelo. Entón, a xente ve esa naturalidade e esa organicidade e queda prendada, porque cando ti o presentas desa forma, convences, e chegas, e ademais,
quen máis, quen menos, ten o seu pasado, no seu pasado xente que estivo no rural, familia, ou tivo algún contacto. E outra cousa tamén que vexo, que había unha desconexión entre o rural e o urbano, incluso os nenos de xente da nosa idade que se criou no rural, pero que marchouse para a vila, ou para a cidade, e o seu fillo xa naceu na cidade e tal, e o feito de vir a actuar a son da aldea, estar aquí cos seus, revivindo dos seus pais, fai que lles descubra aí certa, o sea, coño, isto, porque ao mellor moitas veces non digo cos pais ou algo xa, pero bueno, como eles se marcharon, pois ao mellor tampouco non valorizaron o suficiente o valor que tiña realmente o rural, non? Porque como eles se foron, pero agora os nenos, e a raíz de vir aquí e vir ao son da aldea, hai como unha forma tamén de entender como é. De valorar o que diste a lingua, pero de valorar tamén a paisaxe. Cantas veces non temos falado das discusións que agora hai, por exemplo, de preservar a paisaxe autóctona fronte á invasión dos eucaliptos? Eu creo que algo, ainda que é complicado frenar o que está pasando, pero creo que son da aldea con ese, porque claro, o que dis, se hai unha persoa daqui da aldea que planta eucaliptos, porque tal, moitas veces porque se puxo, porque viu o veciño e tal, e de repente é actor en son da aldea, ou está aquí participando en son da aldea, e chegan 600 persoas e pasan por unha carballeira, e pasan polos eucaliptos, e non é que o digamos ti ou eu que podemos estar, que claramente podemos estar en contra, pero que pagan 600 persoas din, coño, vaise mellor pola carballeira e polos eucaliptos. Entón, unha reflexión sí que se fai, non? E ao mellor a seguinte vez, en vez de plantar, pois ao mellor o pensa, que eu creo que esa... E os que participan en son da aldea, que cando che din, vente por aquí a ver que hai por aquí, pero hai moitos eucaliptos, Claro. Entón, eso... Ou a valorización da carballeira, que teñen eles e que non a consideraban de valor, pero cando pasan ali e fan unha escena na carballeira e empezan a ver o que está a acontecer ali e a xente... Falabas antes dos nenos e das carballeiras, é dicir, a carballeira, a escena, por exemplo, para min das 10, que se titulaba as 10 do ano pasado, cando saían todos os nenos detrás dos carballos, é dicir, a carballeira cobraba vida, era... Porque ademais, eso, no seu día foi así. E marcharon, é dicir, todo o mundo marchou namorado desa carballeira, e este ano houbo algúns que me falaron dela, algúns actores, esa carballeira non se pode... Xente daqui, é dicir, esa carballeira non se pode tocar, é dicir, é unha posta en valor do patrimonio. Estamos convencidos, non? Vamos, totalmente. Bueno, estamos en son da aldea e agora se están a Garimo a tocar e iremos a... A ver, aquí comer algo tamén e bailar, non? E a bailar, digo eu, non sei. E probar o licor de Estrugas. Aí está, moi ben. Vamos a probar o licor de Estrugas e...